E claro, a ver, neste mundo líquido, esta sociedade líquida, este amor líquido, que diría Bauman, que me parece unha definición fabulosa, non? Non se treman nas mans. Parte, que eu isto non sei se o dixo Bauman, porque non lín todo de Bauman, nin todo isto, parte dunha relación líquida contigo mesma. Porque en toda esa cousa que ti fas aí de performar unha persoa que encaixa en sociedade, para ter todas estas conexións, máis ningún vínculo. En todo iso hai unha falta de amor propio. De amor propio. Hai incluso un eu nunca me amoso como son. E nin a min mesma. É máis, como sei eu se a persoa que eu son é valiosa, paga a pena e todo isto? Eu amosándoa. Eu cando poño aí fora o que eu son, haberá xente que non lle guste, pero haberá xente que lle guste. E con esa xente é que eu podo crear unha rede social, como animal social que son, e que podo crear vínculos emocionais, como animal emocional que son. Porque a veces parece que estamos performando o amor. E nótase moito en que se lle poña nome a todo. É dicir, agora todo ten un nome. Todo é responsabilidade afectiva, os autocoidados, é dicir, é como que teño axendado todas unhas cousas e teño un manual. A min o da responsabilidade afectiva pensei moito ultimamente en que o que temos que camiñar é cara a unha responsabilidade efectiva. E eu creo que a responsabilidade efectiva daríase cando eu profundizo en min. A relación comigo é auténtica, non é líquida. Eu son vulnerable, e amósome vulnerable, e cando ti tocas iso, como persoa vulnerable, podo dicilo, pero podo dicilo de verdade. A min isto dóeme. Fálase de poñer límites. O meu límite é isto que fas dóeme. A veces non teño nin que dicircho a ti. A veces no transcurso dunha relación as túas amizades saben o que che doe, porque ao mellor plantexaches. Ai, pois mira, a min pasoume isto e a min, pois isto dóeme, para min esta persoa non volve ser a mesma. Daquela, nunha amizade un pouco elaborada, se logo ti me fas iso, se traspasaches un límite que existía e ti, se estás de cara a min e me estás escoitando porque che importo, isto xa o sabes. É outra cousa, poñer límites. Vale? Hasta aquí. Se agora xo comuniquei e volve a pasar, xa está. Quero dicir, a min xa me estás amosando que non te importo, que ti non me coidas. O amor son coidados. O afecto é coidar. Da igual o tipo de vínculo que teñamos, se ti non me estás coidando, ti non me queres. Ti non me queres ben. Vou dicir non me queres ben, porque a veces das o caso contrario, a persoa quereche mal. A persoa quereche mal, quere que esteas aí, isto que falo eu moito dos vínculos utilitarios, quere que esteas aí, incluso para facerche mal. Incluso para a satisfacción de cando fai algo que te lastima, o poder. E xa non dende un punto de que é unha mala persoa psicópata, non, bueno, psicópata enténdase, que roza esa psicopatía, senón que eso entra nese narcisismo cultural, no que o meu valor sempre está confrontado
con estar por riba de outras persoas, ter o control de outras relacións, sentirme máis que as miñas amigas e amigos. E ollo aí, porque ao mellor a persoa sí que che quere, pero como che quere? E eu digo moitas veces, se ti sintes que lle desexas mal a alguén, que queres facer algo, que sabes que lle vai molestar, e o faz desde ese punto de é que primeiro eu, é que isto para min é innegociable. Se algo que para ti é innegociable implica que vas facer algo que lastima a outra persoa, esa persoa non pinta nada na túa vida. E deberías comunicar isto primeiro, antes de facer o mal. Porque facelo mal fala de ti, non fala do valor desa persoa. Se acaso fala do valor desa persoa para ti. E manter na túa vida a unha persoa que para ti non ten o valor, pois para tela en conta sempre. Iso tamén fala de ti. Fala do tipo de persoa que eres, que che dá igual. Fala dunha falta moi grande de amor propio, onde ti eres capaz de dedicar o teu tempo a unha persoa que nin lle queres, ou incluso lle queres mal. Iso fala de que ti non valoras o teu tempo. Daquela, hai que facer un traballo moi grande de autocoñecemento e de amor propio. E o amor propio acaba encarnando tamén a bondade. Acaba encarnando a bondade porque se eu valoro o meu tempo e non lle dedico a persoas que non quero ou que lle quero mal, se eu lle quero mal e vou facer cousas que a lastiman, versus se eu me quero a min e non adico tempo a estas persoas, en si estás encarnando a bondade. Ti non estás gastando enerxía en facer cousas que están mal e que lastiman a outras persoas por ti sentirte mellor. Ti gastas a túa enerxía en quererte ti para sentirte mellor, e isto dá un confort de espírito, un confort psicolóxico de saber que ti xa o faz ben. E isto sería a responsabilidade efectiva, que en sí leva a responsabilidade afectiva. É unha tontería falar de responsabilidade afectiva cando non estamos falando o suficiente de afectos e de como teñen que ser. Que, por outro lado, nun mundo que non fose líquido, os afectos no ser humano serían unha demostración de presenza. Eu estou aquí, eu sinto amor de calquera tipo, o amor é unha emoción, eu xa a sinto, e eu xestiono ese amor. O amor é a emoción da pertenza. É unha emoción, a ver, todas as emocións son importantes, pero eu creo que nos ofrece algo que o ser humano precisa, que é a pertenza. Que eu sinto a emoción e despois xestiono-a. E a xestión do amor é coidar. É coidar aquilo que che importa e que queres conservar. E logo hai unha xestión na contra do amor que é cando eu sinto amor por alguén, pero esa persoa non o sinte por min, eu tamén teño que xestionar ese amor. E aquí é o momento de retirar os teus afectos, volvelos en ti, colocalos nas persoas que sí, e xa estaría. E isto tamén daría nunha responsabilidade efectiva, porque se eu retiro o meu amor de ti porque non ten volta, e incluso a volta é que me faz mal, é dicir, que ti decides lastimarme, pois a túa aprendizaxe vital
sería, isto falo desde rapaces, quero dicir, non podemos estar educando persoas de 40 e 50 anos, nós a nivel individual. Podemos ter un discurso. A túa aprendizaxe sería que tes que presentar nos teus vínculos, pois a veces o retirar ou comunicar esa falta de amor. Comunicar é que eu xa non che quero. Xa non che quero, a min é comunicalo ben. Porque, claro, ti vas ter que apandar cas consecuencias deso que ti fixeches mal. E iso sí que é unha responsabilidade afectiva comigo mesma. E se ti me fixeches mal, eu teño que ser responsable afectivamente comigo. Eu non podo manterte na miña vida. Eu non podo nin deixarte aí cun pé na porta, porque eu sei que ti és unha persoa que decide lastimarme. E vivimos nunha sociedade moi cruel, onde hai moitísimas dinámicas destas que compre revisar cada unha en sí. Daquela, a responsabilidade afectiva non é un manual de como eu teño que tratar aos demais, ou non debería de selo. Vale? A responsabilidade afectiva, como a todo, comeza por unha mesma. Eu podo facer isto que dixo. E ao mellor, se fixese sempre así, chegaría esa responsabilidade efectiva. E que os demais van ter a ansia de coidar do resto, incluso cando marchan das súas vidas, incluso cando hai que romper un vínculo, elíxote, incluso cando non vou estar contigo. Pois estas cousas de responsabilidade afectiva, de avísame uns días antes. O sea, en serio, hai manuais agora de responsabilidade afectiva onde ti tes que comunicar con antelación que non sei, pois o do vermú dos domingos. Que todos os domingos tomamos o vermú, eu non vou estar, eu teño que comunicarcho. O sea, en serio temos que dicirlle a persoas adultas que isto é o correcto? Temos un problema. Temos un problema de que a xente comezou a que fago o que me dá a gana porque son libre e daquela, pois xusto, son unha persoa irresponsable co resto. Son unha persoa irresponsable en sociedade. Nunha sociedade que me dá igual, sabes, se non vamos falar de que si capitalismo, que poderíamos falar, non? Que as dinámicas capitalistas tamén influen en como nos relacionamos, senón unha sociedade de seres humanos, de persoas sensibles, de persoas emocionais, que sufren. E que sufren por enfermidades, por catástrofes, por moitas cousas que pasan, pero que sufren, sobre todo, nos vínculos, nas dinámicas que hai dentro da empresa, nas amizades, nos grupos de socialización. E ese sufrimento, cada un, a nivel individual, é responsable. Dicía Gandhi, sé ti a mudanza que queres ver no mundo. E eu creo firmemente nisto. E sé ti a persoa que quererías ter en fronte. E elixe eses actos que ti quererías para ti. Non podes poñer a túa liberdade como se fose unha cousa que é o máis importante do mundo en que pise aos demais. Iso non é unha liberdade. Daquela, eu debo coidar dos demais e teño a responsabilidade tamén de que quen decide ser libre deste xeito apande cas consecuencias de ser tan libre, que non hai ningunha liberdade en ir pisando aos demais, ningunha. E máis, eu terei que presentarlle esa escravitude. Daquela, a responsabilidade tamén ten dous camiños. Eu coido dos demais
E quen elixe ser así, eu devólvolle, e isto é un acto de amor. En serio que sí. Toma, isto é o que fixeches. Por iso, por exemplo, ti non tes un lugar na miña vida nunca máis, eu retíroche todo isto que eu tiña, que digo eu sempre. Se ti das, se ti te amosas, se ti coidas, ti tes o poder nese vínculo. Porque tes o poder de retirar todo iso e de retirarte ti e que se note. Porque as persoas que non dan, cando se retiran, non se perdeu nada. Porque as persoas que fan mal, cando se retiran, acaban por deixar paz. Evidentemente deixan a dor do tempo en que se portaron mal. Pero cando traspasas esa dor, ti sabes que aí non quedou paz. Quedan as cicatrices, pero o que ti non vas ter é esa arma que fire todo o tempo aí. E o exercicio este de mirar atrás e ver quen ti foches pode ser un bálsamo para ti, ou pode ser o veleno. E ese veleno é teu. E cando falo estas cousas de persoas que despois queren recuperar vínculos, que isto é moi habitual, precisamente, porque o vínculo non chegou a existir, ou a conexión. E esa persoa quere recuperar iso, non porque lle importes ti, porque ese contexto aportáballe cousas agradables, por iso estaba aí, non porque te quixese, senón porque había cousas boas para el, porque ao final é egoísmo. Cando volven, eu quero ver o sea, que me das? Mira, ten que mirar atrás e dicir como eu podo recuperar aquela conexión agora neste momento da miña vida que estou aburrido, triste, o que sexa, e como quero silenciar isto, quero aquelo que tiven. Tens que facer un exercicio de volver atrás. Eu tive un vínculo moi significativo onde cando a persoa fixo este exercicio, dixo cousas como é que me fixeches moitos agasallos. Xa, pero eso fun eu. O sexa, que me ves a ofrecer? Sabes? É que só isto xa deixa claro que a persoa ven, a persoa volve a buscar. Daquela, eu creo que é moi importante dar. E retratarte no que fas. E non no que dis, porque despois ao mellor dis estas cousas. Porque se ti queres volver á miña vida e dicir é que ti eres moi boa persoa, é que ti coidabas de min, é que ti facías agasallos, é que ti sempre me aconsellabas ben, con respeto, é que... Eu xa sei que son esa persoa. Porque eu decido ser esa persoa. Agora dime que me deches ti a min. Para eu valorar se que o mellor errei. Se que o mellor certamente és unha persoa que eu quero na miña vida. Son exercicios que compre facer. Non, compre que cada persoa faga para sí estes exercicios. Porque hai moito individualismo e pouca individualidade. É como dicía Gandhi, se ti a mudanza que queres ver no mundo. E ao final, este aporta ou aparta, hai unha cousa que é segura, que non podes apartar de ti. Así que aporta. Aporta. Porque o que non lle aporta aos outros, non aporta para sí. E se ti aportas para ti, aportas para os outros ca túa presenza.